Adolfo Muíño será o candidato do BNG á Alcaldía de Rianxo. A decisión foi tomada por unanimidade da Asamblea Local do BNG. Adolfo Muíños presentarase á reelección á Alcaldía de Rianxo tras ser tomada a decisión pola Asamblea Local. Os membros do BNG así o decidiron tras valorar o gran traballo realizado durante estes anos ao fronte da Alcaldía, destacando os valores que o BNG engadiu a Rianxo nestes 8 anos de goberno. A súa cercanía e proximidade aos veciños e veciñas son, segundo explicaron, os seus valores máis destacados, grazas aos cales puido ir resolvendo as demandas dos veciños. Son moitos os valores que engade todo que é o BNG a Rianxo despois de 8 anos que se van a cumplir xa de responsabilidade de goberno, particularmente no que é a candidatura de Adolfo, o que se valora e o que nós como Asamblea valoramos. Son moitos os aspectos, pero dos máis destacados é a cercanía e a proximidade, non? A cercanía e a proximidade á xente e a cercanía e a proximidade aos problemas. Unha cercanía e unha proximidade responsable que leva como alcalde e como responsable do goberno, leva esa cercanía que trae os problemas ao concello. Esa proximidade leva a responsabilidade de resolvelos. Adolfo Muíños agradeceu a confianza depositada nel polo seu grupo. Apuntou que se decidiu por facer a presentación en Sete Fogas como un guiño á viaxe iniciada hai preto de 4 anos e afirmou que queda aínda moito traballo por facer. Quixemos escoller tamén Sete Fogas un pouco porque aquí tamén nos facíamos o retrato anterior viaxe que iniciábamos, pois neste caso hai 3 anos e medio, casi 4, non? Respaldando un pouco desde este punto pois a presentación dun equipo de traballo co que fundamentalmente nos imos volver a presentar ás eleccións. Non era esa idea, non hai razóns, as razóns, digamos, persoais quedaron nun segundo plano diante do desexo tanto da agrupación local como do partido, desde tanto a nivel comarcal que respalda esta incorporación, esta repetición como candidato, como tamén desde o BNG Nacional, que respaldan un pouco a necesidade de continuar, non? Entón, pois de alguna maneira responde tamén a ese desexo. No interese tamén entender que Rianxo precisa desenvolver varios proxectos que están ou culminando ou quedan a piques de culminar, que son importantes, ese plan xeral, ese encamiñar pois, o centro de día con esa importante compra patrimonial que é para o concello ou a adquisición do pazo de Rianxiño, ou tamén, evidentemente, poder ao longo de todos estes anos facer un imenso traballo cos servizos municipais de reducción de débeda, buscando, e sempre foi un pouco o obxectivo, non reducir por sí, sino buscando tamén que houvese posibilidades de invertir. Ese é un pouco o desexo que hai e entendemos que aínda non está culminado de alguna maneira, que son... Concluir o plan xeral, a compra do pazo de Rianxiño, son algúns dos retos pendentes. Un plan xeral que... creo que está neste momento, así como non estaba tan claro hai uns meses porque houve unha lei do solo tal, se non se torce nada, estaría aprobado antes de que rematar o ano. Polo menos saliría desde o Concello a Xunta de Galicia para que aprobase definitivamente o plan xeral de ordenación municipal. Pero o plan xeral traen moitas derivacións do propio plan xeral. E hai esbozos do que son algunhas actuacións que van ser desenvolvidas polo propio plan. Falamos de plan especial, plan de casco histórico, determinadas zonas onde se quere pues, tamén construir algún tipo de vivenda e de urbanización. En ese sentido, pues, queremos desenvolver partes que estaban dentro do que era a zona de Rianxiño, ligado a iso, e vamos ir traballando en varios proxectos que teñen que ver con, por un lado, o tema de buscar solución a vivendas de emerxencia, de alugueiro, propia vivenda de protección oficial, e mesmo tamén a propia construción, que estamos tamén traballando niso, dunha residencia, unha residencia de maiores, que queremos ofrecer tamén os terreos do concello e construir pois algunha residencia para a nosa xente, incluso para...
arranxo das escolas infantís, a reducción da débeda que pretenden amortizar antes do remate do ano ou impulso ao parque empresarial son algúns logros realizados nesta legislatura. A candidatura estará formada por boa parte do equipo actual, o que podería incorporarse algunha cara nova. Pudimos o ano pasado a facer un crédito, a solicitalo para o que foi os arranxos de todas as escolas unitarias do municipio. Podemos dicir que as 9 escolas que conforman o Colexio Rural Agrupado foron en ano e medio restauradas. Este ano iniciaban curso todas as escolas unitarias e a propia dirección do Colexio Rural Agrupado coas súas instalacións renovadas e postas ao día no ano 2018. Iso é importante. E podémolo facer porque se fixeron os deberes, fixeron os axustes, rebaixouse no seu momento a débeda, que xa digo, rodaba os 4 millóns e medio, viña de algo máis tamén en anos anteriores, chegou a ter 6 millóns, o que constituía un absoluto problema para poder realizar o común. Iso xa hoxe en día non é un problema. Continúase mellorando a xestión económica, queremos tamén mellorar o día a día, que tamén efectivamente o que é o pago diario de proveedores, o que son os pagos da xestión diaria, tamén sexan áxiles. Non é un problema afrontalos, o que si aínda continúan problemas que hai que resolver. E logo, bueno, grandes proxectos que son importantes, hoxe vemos tamén o polígono que comeza a desfrutar pois, dun nivel máis ou menos normal de ocupación, mellorando ano a ano. Antes do remate do mes, realizarase un acto público para compartir con toda a veciñanza sen quedanzas do BNG.